viaxamos ata a aldea do Pío Ornedo no concello de Cervantes. Esta pequena vila prerromana, situada nos ancares lucenses a 1.300 metros de altitude, é un conxunto etnográfico declarado ben de interese cultural. Chaman a atención as súas casas típicas, os seus hórreos, pero especialmente as súas pallozas, antigas vivendas típicas da zona onde os veciños aínda gardan utensilios de labranza e animais. De forma semicircular, con muro de pedra e tellado de palla, estas construccións son de orixe celta. Nunha delas podes entrar de visita, a Palloza Museo Casa do Sesto, habitada ata 1970, e ver no seu interior como vivían os seus moradores, o mobiliario da época ou os utensilios que se empregaban no pasado.